quero a Cochinín. Pero non era Cochimín. Agora xa foi, marica non chores. Ainda vai reventar, animaliño. Eu? Non. Cobrar vas cobrar como non isques daqui. Miñato non é o que parece. Andará marcando o territorio. Che, a ver se te vas a herniar. O que non lle podes facer é chantaxe. Podo, maiciña, podo. Esa lura ainda non sabe con quen vai ao mar. Como? Mamá. Nin mamá nin mamón. Cálmate, Lidia. Cálmate ti! Pero non se amaña un erro con outro maior, Ana Cándida. Non e non, padre. Veña, acabouse a festa, todo o mundo fora. Arreando. Ten que deter o asunto das patacas. Pois chamo a galega. Todo por culpa do anormal de Miñato. Espera que che poño ben a chaqueta. Sácate. Foi por culpa de Delmiro, porque non lle queres devolver a Cochinín. Cana, traidora. A que depredadores se refire? O alcalde. Inútiles, que son desos dous. Uns inútiles. Parade xa, por favor, que estrés! Que máis pode pasar? Que máis pode pasar? Cago en tal. Intemperio. Por lo menos eu quería a previsión da galega. Anormal. Ven aquí. Bos días, alcalde. Ti que carallo pensas que faz? Vixiar os ecologistas como vostede mandou. Pero non che dixen nada de que intimases con eles. Só che falta o cubata. Home, é que despois de tantas horas. Tantas horas? Que carallo dis de tantas horas? Pois que ao final un decatase de que no fondo son boa xente. Alcalde, fascista, o porco é pacifista. Alcalde, fascista, o porco é pacifista. Alcalde, fascista, o porco é pacifista. Alcalde. Unha xente bárbara, pero bárbara. Home, están un pouco obcecados, alcalde. Xa, pois anda, vai cagar cos teus amiguiños. O porco é pacifista. Alcalde, fascista, o porco é pacifista. Alcalde, fascista, o porco é pacifista. Alcalde, fascista, o porco é pacifista. Alcalde. Ai, pero mira que es gracioso, ¿eh? Ainda que seguro que lle dixo o mesmo a todas. Merda de sistema funcionarial que puidera botar a xente. Como estás, Delmiro? Ata as pelotas, maite. Estou ata as pelotas. Ai, ti sempre exagerando. Urbano pasou xobando dos hippies. A ti pareceche normal. Non me digas que tamén se encadeou o concello. Iso é o que me faltaba. Iso de deixar de lavarse. Ti dirás o que queiras dos rapaces, pero o liro len ben, eh? Traidores, maite. Estou rodeado de traidores. Que non, Delmiro, que non. Que todo o mundo está contigo. Digo cho de corazón, Iso é o que me fai falta. Apoio moral, claro. quero dicir. E tamén que se vayan todos eses menos. Sí, pois si non te preocupes, que en canto saiba algo, voucho dicir correndo, eh? Ala. Ai. Pois sí que se levantou de bon humor. Estiven por dicirlle algo. Quita, menos mal que non te viu, eh? E sobre todo, menos mal que non viu o que estábamos facendo. Cochinín somos todos. Ai, ti con calquera cousiña. Desde que Cochinín entrou na súa vida, foi como se o alcalde se vise metido nunha treboada constante.
E aquela semana o ceo decidiu acompañalo no sentimento. Cando chove para un, chove para todos. E cando demais cae auga en todas as partes, de nada che serve o mellor dos paraugas. Ai, don Horacio, levo paraguas, que me dá que vai chover. Pero como vou ir na moto con paraguas? Ten razón. Pois agarde que o levo no coche. Non a ser para tanto. Debería levar os rapaces que están no concello. Ai, mire, don Horacio, con todos os respetos, se mollan, que marchen para casa, que ninguén lles manda estar aí, sabe? Amelia, muller, intente comprendelos. A fin de contas só defenden as súas ideas. E son moi respetuosos, por certo. Ai, educados son, iso non lle vou negar. Iso si, non teñen moita roupa de abrigo, nin comida tampouco. Que lle parece se organiza unha pequena coleta para levarlles algo? Quen, eu? Ai, non, eu aí non me meto, que despois botan a culpa de todo, sabe? Non é meterse, é axudar. Eu tamén darei aviso nas misas. Pero, don Horacio, non ve que a xente está cansa de que lle pidan, home? Cada un co que poida. Si, xa o conto de sempre. Veña, ande lixeiro, que aínda vai chegar tarde ao bautizo. A capela de Castro logo se chega. E se chove, agarde que escampe. Chamarme fascista a min. A min, que dei o meu sangue pola democracia. Sangue tampouco daría, son. Xa suor da miña fronte. Eso sí, de correr diante dos grises. Os grises, eses sí que eran fascistas. Pero os mortos de fame dai abaixo non teñen cultura. Alcalde, non é para poñerse así. A mí non xa pararon. Había que mandarvos ao paredón. Alcalde, así non, ao que lles das polo pago. Mira, o que tens que facer é ir falar con eles e convencelos con esa labia que Deus che deu. A mí Deus non me deu nada, Josito, só dores de cabeza. Era falar, ó. Pois eu de falar xa estou farto. Todo o que tiña que dicir díxeno no vídeo. Foi un exitazo colgalo en internet. O máis visto da semana en toda Galicia. A calidade vende. E os insultos tamén. Ata fixeron un rap cos que lle dedicas a miñato. Polo cu, vai tomar polo cu. Pois eu non dixen mentira ninguna. Ese monte de merda é o culpable de todo o que pasou con Cochinín. E terá que solucionalo. Sí, alcalde, o malo é que fixeches escarnio público con el. E agora non creo que te queira botar unha man. Pois bozalle a ti o pescozo se fai falta para convencelo. Veña, vai buscalo. Sí, ó. Correndo, Josito. Queres un anaco? É de tortilla, Eu vou. É pataca? Pois meteo polo cu. E por que lles temos que dar nada aos rapaces eses? Porque di don Horacio, Sindo. Pero eu tampouco sei por que lles temos que dar nada, Non tedes que. É voluntario, como todos os actos de caridade. Caridade podían ter eles con meu home, que lle están facendo a vida imposible. Tampouco quererás que morran de frío, non? Se morren é por gusto. Iso xa dixen eu tamén. Eu non penso mover un dedo, Non contes comigo. Non conto eu, Monchiña. Conta don Horacio. E ti que dis, Elsa? Eu non é que lle queira levar a contraria ao señor cura, pero se mancha non quere. Ti és libre para decidir por ti, Eu tampouco quero. Se pode ser. Pois alá vos. Eu sei que lles vou axudar. Lidia, ponme aí uns refrescos e tamén un pouco de froita. Ai, sí, que a froita gustelles moito. E ti como sabes iso? Xa estiveches falando con melenudos. Non. Mira, Amelia, eu a froita poñocha, pero as cousas tampouco son así. Así como, Lidia? Pois que se vides comprar vos para levarllo a eles, xa non veñen eles comprar. E aínda fan un gasto ben xeitos. Sindo, non te metas. Pero imos ver. Se eles non che compran, porque xa vin eu antes comprarche para dárllelo, a ti que máis che ten, Pois que cando gastas para regalar, nunca gastas tanto como cando é para ti. Deixa falar a xente, Sindo. Pesa aí. Mira, aquí a que sai perdendo sempre son eu. Tampouco creo que perdas tanto. Anda, ponme unhas poucas mazás. Poñe mazás que as peras fanse. Sindo! Isto é a perdición desde que chegaron os hippies. Que vayan salvar pingüins. Non esqueza los refrescos. Mira, don Horacio dirá o que queira, pero está desvestindo un santo para vestir outro. Claro que se é por darlles de comer, igual pode haber outra solución boa. Sindo, a ver o que vas dicir. Pois así do correuselle que coa reserva de patacas que temos podíamos lle dar de comer aos ecoloxistas. Non sei por que lles temos que dar de comer. Porque o di don Horacio.
Pois a mí non me chista nada que haxa alborotadores na vila. Eso por que non di? Por don Horacio ou polos rapaces? Serás lercha. Ande, váyalle dando, que como don Horacio teña que esperar a que escampe para volver, aínda vai tardar un bo anaco. Isto que flota aquí non serán patacas. Non, se lle parece son nécoras. Pois non as quero. Xa me saen as patacas de Coristanco polas orellas. Pero xa lle dixen que ian ser pros ecoloxistas. E que non son de Coristanco, que son das de sempre. Ecoloxistas. Se son tan ecoloxistas que vayas a echar polas leiras. Este home xa volveu. Ai, Virxe Santa. Pero don Horacio ven como a un pito. Algo choveu, sí. É que lle dixen eu, que non fose na moto, que xa levaba eu no coche. Ia dar igual, Amelia. Xa nos mollamos na capela de Castro. O tellado mete auga por todas as partes. Cuidado. Ai, Xesús, entón o bautizo? Por agua non foi. O pequeno marchou para casa bautizado de arriba abaixo. E ves comer ou que? Agora vou! O quentiño non me veía mal. Ande, vaya indo, que vou buscar unha toalla para secalo. Ai, mi madriña, como veu este home. Pero non pode chover tanto dentro da capela. Vaya a probar, se quere. No momento que empezou a chover forte era como estar descuberto. Dache boa navalla. O primeiro que ten que facer é quitar esa roupa. Amelia. Que ainda vai coller a gripe, sabe? Se pode. Pois a ver que lle sirvo unha sopiña quente. Non, xa sirvo eu a sopa. Que xa lla sirvo eu. Grazas. Pois a capela temos que amañala, digo eu. Sí, o que non sei é como. O obispado non ten cartos, e nos menos. Que pague Delmiro, que para algo é o alcalde de todos. Delmiro xa ten bastante con rapaces encadeados no concello. Non imos irnos a amargalo máis pedíndolle cartos para a igrexa, de acordo? Tranquila, Amelia. Entón que vai pasar coas imaxes? Vanse perder todiñas, Muller, iso é o primeiro que hai que solucionar. A ver. Agora sopa un frío. A ver. Que boa. Sobran as patacas. Agora cuidado aí, Piña. Moito cuidado. Cuidado coa cabeza. Oi, está. Moi ben. Así está perfecto. Ai. Canto pesa a fe? Espero que nos dé tempo a sacar todas as imaxes antes de que volva a chuvia. Pois temos para toda a tarde. Santi, ti sabes a miña lle pasa algo conmigo? A miñato? Non, que lle vai pasar? Non sei, como non quiso vir a axudar, é iso que lle ofrecín cartos. Ah, moi bonito. A el sí, a mí non. Ai, Santi, non empeces. É raro que miñato diga que non a un traballo ben pagado. Siga metendo o dedo no ollo. Por lo menos deixou o coche, non? Sí, é gratis. Que vindo del, ainda é máis raro. Miñato está metido noutros negocios, fágame caso. Pon algo da tua parte, miñato, que o Cristo do porco montáchelo ti. Pidille perdón ao alcalde. Perdón de que? Por min que lle dean moito, eches? Dillo da miña parte así. Delmiro, que che dean moito. Ai, mamá. Pero que esperabas, Josito? Que miñato esquecera da noite para mañán todas as barbaridades que lle dixo Delmiro. Muller, barbaridades tamén lles chamas ti e máis ayutas. Pero xa é outra confianza. Eu non lles digo nun ordenador, A min o do vídeo tanto me ten, E faz ben, porque o vídeo foi un exabruto do alcalde. En que? Iso que é? Un arruto? Como vai ser un arrouto, Sindo? E lle saiu así, de repente, sen querer. Un arrouto? Que a min o do vídeo dame igual, pero de Cochilín queda como está. Eu agora estou gañando unha chea de cartos con el. Como pode ser? Polos donativos que me mandan para que non o maten. Agora a xente manda os cartos con alegría. Manda chover na Habana. A xente mandando cartos preocupada polo porco e ti facéndote rico sen mover un dedo. Sen mover un dedo non, Que tiven que deixar o meu traballo para atender os fans de Cochilín. Nin que che viñasen en peregrinación. Envían cartas que hai que contestar. E tamén lles mando fotos asinadas por Cochilín. Como vai asinar unha foto un porco? Fácil. Colles a masdiña, toma tinta e toma sinatura de porco. Oiche, Sonny Crockett, moito coidadiño co que lle dixo o meu home, A ver, miñato, o de Cochinín é pasaxeiro, unha ilusión, pero o alcalde permanece para sempre. Che, entre esas urnas non digan o contrario. A ver, fai as paces co alcalde, veña, por favor. Que non, eu estou ben como estou. Nunca tan ben estiven. Estará só. Pero desde que non vos falades non hai quen vota partida. Chamade a don Crisanto. Claro, como el malo alcalde son íntimos.
Pois mira, igual sí. A ver, como fixeron os hippies eses para conseguir as caretas? Pois non sei de que caretas me falas, Das de cochinín, Maite. Non é o tíbete. Cochinín é un porco. Ai, Delmiro, estás un pouco paranoico, Ti sabes facer traballos manuais, non? E antes vinte falar con eles toda contenta. Pois sí, porque son xente moi amable, sobre todo o líder do grupo. Ui, que carallo, Maitiña. Era o que me faltaba, pedirche permiso para falar coa xente. Isto é increíble. Primeiro Urbano, despois ti. Cal vai ser o próximo en traizoarme? Josito. Ese, cobrando que é, seguro que non tarda, Cona, don Crisanto. Xa estás poñendo cartos para mañá a capela de Rialto. A capela de Rialto eu xa mañá. E vostede chochea? Mentireiro. Non lle fales así a don Crisanto, Vale. Mire, don Crisanto, a capela de Rialto eu xa amañei cando recuperei a alcaldía, despois da súa fugaz carreira política. Lembra? Recordo, sí. Pois amañá chela mal que chove dentro. Chapuceiro. Vai a Lourdes a ver se hai un milagre. Llenace o sentido. Ala. Don Crisanto, non lle faga caso. Vas mentir. Manipulador, atracador, botarate. Afasta de min, Delmiro, alacrán, perdulario. Cargada dunha vez. Vas a mañá a capela de Rialto, sí ou non? Xa falaremos. Xa falaremos logo. Delmiro, ben podías colaborar no da capela. Mira, Maite, que intimes cos hippies eses pasen, pero cos curas non te permito. A que andas? A nada. Enredando. E ti? Teño sede. E agora? Xa bebín. Que pasa, molesto? Non, eu estou aquí enredando, xa che dixe. Pois podías enredar fregando os pratos. E así facías algo productivo. Nada, alcalde. Miñato non atende as razóns. Di que non quere facer as paces contigo e ao carallo. Nei que pariu. Ainda vou ter que pagarlle. Pero non vai aceptar. Non ves que a xente non fai máis que mandarlle cartos por cochinín? Outra vez. Sí. Ajá. A quen rayo chamabas ti? A ninguén, vale? A que era Josito. E por que ia chamar a Josito? Porque es parva redonda. Trae aquí ese móvil. Que non, que só estaba probando funcións de teléfono. Así que non me moles máis, queres? Non me moles máis. Se non podo contar con Miñato, terei que mover ficha. Convoca unha reunión cos ecoloxistas. Aviso a alguén máis? A Urbano, por se poñen violentos. E insisten, Da galanta María Santísima. A ver, tomar por saco. Alcalde, era para mí. Colgoume. Cuidado, non vayades bater co marco da porta. Don Santo, xa vale. Erguede aí, cuidado co respaldo da cadeira, Santi, non oiches. Oio, don Crisanto, que faga vostede se tanto sabe. Saber sei, pero ti tes mellor lombo. Tiña, que xa non o sinto. Non lle fagas caso, Santi, vou traballo. Vou é gratis. Aí non me vai ter que pagar o oficio, xa verá. Cunha boa comida recuperas forzas. Por que non queres saciar? Home. Amelia, que hai? Cachelos. Cachelos con? Con cachelos. Podes botarlle pamentón se queres. É que creo que quede para cear ca miña nai, Mire, don Horacio, e nos revexerémonos con tanto inquilino no salón. Nunca houbo mellores visitas nesta casa. Vai ser cuestión de días, Amelia. Ata que amañemos as pingueiras. Pingueiras, sí. Cataratas. Iso non nos vai a mañar tan fácil, Por iso non vos preocupedes, que xa fun falar eu con Delmiro pro do arranxo.
Pero non lle dixen eu que era mellor non ir falar co alcalde. Pero molestar é o mellor que se lle dá a don Crisanto, non sabes? Iso é dirixir obras de inxeniería como esta. Cando esteades no inferno, ridimos de Satanás se vos deixan. Don Crisanto, por favor, non se poña así, home. Onde vai? Non se preocupe, que non va a tardar en volver. Non ve que logo está aquí. Tamén é verdade. Pois mientras eu vou facer un recado, agora volo. Abur. O movemento social polo indulto de Cochinín vai en aumento. O porco vietnamita máis famoso de Galicia contase con tantos adeptos como detractores ten o seudónimo, Edelmiro Ferreira, a súa vez alcalde de Louredo, que non... Santo Antonio de manipuladores do carallo. Edelmiro, a pasealo cae. Pero non che tocaba a ti. Eu. Vou encantada se ti te encargas da cea. Non? Pois a pasealo. E que mexe ben, Raio de can. Don Horacio, que sorpresa. Pase, pase. Gracias. Pase. Non quererá cear con nós? Non, moitas gracias, Moncha, pero a cea estáme esperando na reitoral. E vostede que ten? Cachelos. Eu pure de patacas. Moitos non teñen nada. Claro. Verá, Delmiro, eu viña a desculparme polo que lle dixo un Crisanto da capela. Que xa estamos co de sempre, don Horacio. A ver, vostede e máis eu non nos entendemos. Entón, para que me ten que mandar o vello a montar o chocho? Non lle fales de chochos a don Horacio. Xa sabe que don Crisanto ás veces vai por libre, pero vostede non ten ninguna responsabilidade coa capela. Eu ben sei a responsabilidade que teño. Aguanta aí. E o das pingueiras é moito. De momento tiven que sacar todos os santos para que non se estragasen, pero foi moita compañía no salón. Mais traballo para Meli. Claro. Vale. Aquí está. Ala. Seguro que chega, non? Non, Delmiro, por favor, eu non... Vaya, que xeneroso. É que a capela é grande. Ainda me acordo. Delmiriño. Pero vostede está seguro disto? Horacio, vostede quere ou non quere os cartos? Se o tellado está mal, eu serei o responsable subsidiario. Sí? Sí. É que cando quere é unha xoia. Moitas grazas, Delmiro. Permiso. Moitísimas grazas, Delmiro. Vale. Irei falar de novo con Miñato. A ver se esta vez o convenzo para que resolva o problema cos ecologistas. Agradezo o xesto, don Horacio. Igualmente. Pues... Acompaño. Campa aquí, campa lá. Xa volveu, don Crisanto. E cando marchei? É igual. Mire, Delmiro deume este cheque para o arranxo da capela. Que lle parece? Porque lle fun reclamar eu. Eu diría que non lo deu a pesar de que vostede lle foi berrar na orella. E con isto chegará, Horacio. Pero a capela de Castro. Claro, sobra. Que capela de Castro? Na que estaban todos estes santos, recorda? Sí, home, sí. A capela de Castro. Atópase ben? Sí, fillo, sí. O que pasa é que as patacas do xantar andame dando voltas por aquí. Xa, claro, non me extrañan. Sente aquí. Vou dicir a Mela que lle faga un par de ovos fritidos. Acabouse de comer patacas. Cochinín ten sentimentos, berrámolo contentos. Cochinín ten sentimentos, berrámolo contentos. Cochinín ten sentimentos, berrámolo contentos. Se empezamos interrompendo antes de que fale o alcalde, malimos, Cochinín ten sentimentos. Contrólate. Un pouco de respeto para a institución que representas. Esta xentiña non me fai caso ningún. Pois saca a porra e empeza a repartir. Con violencia sí que nos afundimos, A ver, rapaces, un momentiño. Silencio, por favor, e deixamos que Delmiro se exprese. Exprésate, anda. Todos somos Cochinín. Vale, moi ben. Pero para empezar, saca iso da cara. Ai,
Non consentiremos que tiren a Cochinín do campanario da igrexa. Pero que dis, home? Non somos un concello laico. Nunca se nos ocorrería subir a un campanario católico. E menos para librarnos de Cochinín. Pero foi o que dixo Miñato. Miñato. Miñato non di máis que mentiras. Por qué? Para afundirme. Porque como alcalde demócrata que son, persigo as irregularidades que comete con seus trapicheos. Entón non vai matar o porco. Non. E que vai facer con el? Algo lle buscaremos. Hai que aprobar en pleno, pero temos pensado nomealo fillo predilecto. Ah, sí, claro, aí está, moi ben, Josito. E sabes por qué? Porque neste concello defendemos o medio natural, queremos os animais. Aquí somos máis ecoloxistas que ninguén. Sí, señor. Polo menos terá que admitir que non foi unha boa idea mercar un animal exótico. A ver, un porco vietnamita exótico tampouco me parece. Está claro, Josito. Sabe lo que che digo, rapaz? Que ti máis eu estamos no mesmo bando. Como dicías que te chamabas? Tito. Tito. Ah, Tito. Como o gran mariscal que co seu carisma foi quen de manter unida a diversa e heteroxénea Yugoslavia. Ese Tito foi un ditador. Tito un ditador. Hai que escoller mellor o que lemos, Tito. Mira os teus camaradas. Agradécelles a súa loita e dilles que xa é hora de volver a casa. A verdade é que o mal tempo fixo a nosa misión moito máis dura do que esperábamos. Pois a vosa misión rematou, E non te preocupes por nada, que a Cochinín non lle vai pasar nada. Morro conto. Veña, imos. Eu non sei por que se montou tanta historia. Total, don Horacio xa non deixe tirar porcos do campanario. Como? Se tiraron porcos do campanario outras veces? Polo día do patrón, é a festa propia de aquí. Pero agora o cura non deixa. Sei. Alcalde, fascista, o porco é pacifista. ¡Matos! ¡Que toca! ¡Que pacifista! Alcalde, fascista. Agora só nos queda confiar en que don Horacio sexa capaz de convencer a Miñato. Fascista, o porco é pacifista. Alcalde, fascista, o porco é pacifista. Alcalde, fascista. Non podemos falar na cociña. En vez de terlles medo, debería seguir o seu exemplo. Por algo chegaron a Santo. Senta, fai o favor. Non aspiro a tanto, A última vez que falamos quedaches en escribir unha carta esculpando ao alcalde. Pero ele adiantouseme co do vídeo. Eu non vi como me puxo. Que lle quere? Ti empezaches todo isto. Sí, ti, con mentiras. E se agora non queres solucionarlo porque estás sacando cartos a conta do porco, equivócome. Xa lle foron con dos donativos, non? A xente é moi amiga de falar. Donativos, eu recibo un donativo de cando en vez. A ver, Miñato, ata agora, quen era o primeiro en darche traballo sempre? Non sei. Vostede? Non, eu non, o alcalde. O alcalde, Delmiro contrátate sempre. Sempre que non lle dá traballo a Manolito de Buña. Delmiro pode ter os seus defectos, pero preocúpase pola súa xente. Ou deuche as costas algunha vez cando precisabas de verdade. Non o lembro. Miñato, hai que ser agradecido. Hai que ser xusto. E non pensar só na nosa conveniencia. ¡Oh, malangrán! ¡Carallo, que noi! Por non axudar cos santos. Onde te metiches? Nas túas mancachadas, claro. Santos, estamos falando, por favor. Vostedes sempre foron máis amigos de predicar de palabra que non co exemplo. Diga ya el que sexa xusto. Miñato, agarra... Moitas grazas, don Vicente. Moitísimas grazas. Estaba a punto de convencelo para que fixese as paces con Delmiro e ven vostedes tragalo todo. Pero non axudou cos santos. Aprenda a controlarse, quere. Porque ao final sempre acaba pagando alguén. Neste caso, Delmiro. O que non sei é porque aos ecoloxistas lles deu agora por encadearse no local social. Sei que a Delmiro os cabreou por algo que dixo. Iso foi Maite que os deixou pasar, ó. O único que ela quere é exhibirse diante do peludo xefe ese. Mira ti, unha nai de familia como a ela. De nai de familia nada, nai solteira. Pero por gusto. Por gusto como a todas, indo. E a ver se por gusto calas ti a boquiña, home. O que tampouco me parecía ben que eses rapaces co que chove estiveran aí na porta. Onde estea un teito que se quita a porta do concello.
Sí, pero agora non podemos dar clase ningunha no local social e a min despexaban má cabeza. Tamén se puideron meter no despacho de Delmiro, que ali traballo non habían interromper moito. Ves? Ves? Ves como cando queres sí que sabes falar sin diño, eh? Que máis che poño, Elsa? Menos patacas o que queiras. Sí. Claro, don Horacio, claro. Xa sei que fixo o que puido. Vale. Pois non se preocupe. Cago nas sotonas negras. Nin querendo fan algo ben. É que a miñato non se deixa convencer. Iso xa o sei eu, sen que mo diga un cura. Tila ou vale un Delmiro? Mellor dalle as dúas, maitiña. Se queres eu podo falar con miñato, que a min seguro que me escoita. Ese castrón non se deixa convencer nin deixándote apalpar. Pero como me dis iso, Delmiro? Que eu non fago ese tipo de cousas, Alcalde, deixa a miñato. Hai que centrarse nos ecoloxistas e na psicoloxía inversa. E iso que é, Josito? Ou de poñer a outra meixera de toda a vida. Tratalos ben para desconcertalos. E montolles un monolito na entrada da vila, se che parece, anda vai por aí, Josito. Por probar non perdes nada, Delmiro, o mellor funciona. Vaite. Moita presa che entrou agora para que me amigue con eses espeluxados. Claro, como lle teñen o local ocupado, a señorita agora protesta, Non, Delmiro, que eu estou da túa parte. Porque ti o dis. Porque eu o que vexo que che cae a baba co piolloso ese. Maitiña, non chores, muller, non chores. Josito. Vale, xa me ocupo eu. Vale, maitiña, veña. Xa está, tranquila, que non lo dixen en serio. Hala, veña, maite. No, Crisanto, atópase ben? Atopo, fillo, atopo. Só que estou un pouco canso. Importache dicir a mí se ti só? Pero que ten? Imos ao médico. Nin pensalo. Dame un pouco a cabeza, máis nada. Non sería polo que pasou antes con miñato. Non. Con todo, non era a miña idea estragar a reconciliación con Delmiro. Non pense máis niso. Mando a Santi para que lle faga compañía, por se precisa algo. Non. Vaite tranquilo, anda. O único que necesito é descansar a miña cabeciña un pouco. Calquera cousa berre. Xa sei. Mentir non está ben, é menos coa saúde. Pero non iba a dicir a misa en pecado, digo eu. Oremos. Que este don que acabamos de recibir nos protexa sempre e afasta menos todo mal. Por Jesucristo, noso Señor. Amén. Un momento, un segundo. Antes de marchar, quero comunicarlles unha boa noticia. Saberán que temos que facer obras nunha capela. E a boa noticia cal é? Vai contratar o meu Rodolfo? Sí, para que borde os andamios a punto de cruz. Pero deixa de rematar a don Horacio. Grazas. O que quería dicir é que o alcalde, nun acto moi xeneroso, decidiu financiar as obras, así que, grazas a Delmiro, poderemos amañar o tellado da capela de Castro. De Rialto, don Horacio, de Rialto. Rialto? Como estades, A capela que xa amañou doutra vez, pero que quedou mal. E non tiveches que obrigalo nin nada. É que Delmiro ten moito fondo. É tan fondo, case non se lle ve. Santi, dixo Rialto, verdade? 2 veces. Hai que quitar os santos da letra man. A que foi don Crisanto. Don Horacio estaba pensando que mentres duran as obras podía repartir os santos polas casas dos veciños. Perdón? Así non lle estorban a vostede. Elsa, os santos a un cura non lle estorban nunca. Pero non haberá que pagar, non? Como cando Santo Antonio vai polas casas. Non, muller, isto é gratis. Repartímolos lo... Eu como? Non puido con opción. Acabache la misa, Horacio. Que capela lle dixo Delmiro que había que amañar? A que estaba destellada.
E cal estaba destellada, segundo vostede? Na que chove dentro. Esa calé, a de Castro ou a de Rialto? Ti saberás. Que quitache los santos. Eu quitei nos de Castro. Pero por algunha extraña razón Delmiro pensa que hai que amañar a de Rialto. Porque vostede o enganou dicíndolle a capela que non era. Non me dei de conta, me equivoqueime. Pero ti xa sabes que a miña cabeciña non rexe ben ás veces. Desde cando é consciente da súa equivocación? Agora que me dixeches ti. Non me minta máis, don Crisanto. Onte a noite oí perfectamente como falaba da capela de Castro. Se ata puso cara de susto. Claro, agora entendo. Eu pensando que estaba mal por culpa das patacas. Algo de todo hai. Que comer só patacas non é nada bo. Mire, don Crisanto, xa está ben, O darse conta do seu erro debeu dicilo. O alcalde puxo os cartos porque pensa que deixou a capela mala mañada. Mellor así. Así temos cartos. Non, dixo nada. Os cartos devolvémolos. Carne. Sen patacas, só carne. Un chuletón de boi para un touro da política. E tamén merquei viño do bo. A ver se che gusta. E ti non comes? Eu fartome só con verte. Ti tan segundo? Deixei no pechado no baño. Non quero que te moleste mentres ceas. Monchiña, que andas buscando? Nada. Só estou orgullosa porque vas a mañar a capela de Rialto. Iso xa me va a diciches onte. Veña, anda, Moncha, solta. A ver, don Horacio ten un problema. Cona, outro. Un máis cartos non lle dou. Non se trata disso. O que pasa é que vai precisar a axuda de todos. A min debedes verme cara de parvo. Eu polos cornos xa fixen abondo. Eu son católica. E os católicos nunca facemos bastante. Sobre todo, habendo como hai tantas persoas necesitadas no mundo. E os curas tamén. Así que queres axudar as persoas necesitadas. É un deber moral. É cívico. Pois vai axudar os ecoloxistas que están no concello. Están pasando frío. E fame tamén. Non pretenderás que lles dea de comer a eses quinquis. Seguro que necesitan máis co cura. Faino por mí, Monchiña. Nin falar. Están xa amargando a vida. Xa, pero iso a ti non ten que importarche. Ti és católica. Son almas necesitadas. Punto. Non o podo creer. Eu son así. Todo xenerosidade. E que saiban que é a miña muller. Está ben. Se queres que axude os ecoloxistas, eu axúdolles. Pero tamén axudo don Horacio. Ata aquí chegamos, porque claro, eu necesito local para de las miñas clases, así que sinto, pero tedes que marchar. Pero, muller, como imos sobrevivir estando lonxe de ti? Ai, Tito, non sei como faz, pero sempre me toma o pelo, Eu desaloxábaos, pero non sei con que ia cortar as cadeas. Claro. Boas! Hola. Teredes fame, non? Pois a comer, que traemos rancho para todos. A señora Amelia xa trouxo algo. Sí, pero era todo pataca. Son vostedes anxos. Pois mira, unha tortilliña caída do ceo. E patacas gratinadas. A ver, por aquí, patacas recheas, e puré de patacas, e outra tortilla outra vez. Non queres patacas, te cuncas. Eu trouxen algo distinto. Ai, por favor, que sexa pasta. Moito mellor, asado. Pero iso é trampa. Ninguén falou de carne. Acaba de sair do forno, ainda está quentiño. Pero, si a ti non ves que eles son vegetarianos, Claro, de vegetal. Adiante. Batman e Robin atacan de novo. Por que non seguen andando ata Fátima? Eu marcho. Vostede pase diante de min, por favor. Claro. Isto pásame por darlles cartos aos corvos. Pensan que son o Vaticano e non saen daqui. Pois mire, justamente vimos o contrario. Do que sento, veña. Don Horacio, non me metan nos seus problemas de parellas, A cuestión é que vostede deu unos cartos para mañar a capela de Rialto, pero a que precisa os arranxos é a capela de Castro. Como que Castro? Sí, a que está na parroquia de Castro. A de Rialto non lle pasa nada. Pero el díxome Rialto. Porque a miña cabecilla xa non rexe, home. Porque vostede chochea, xa yo digo todos os días, pero... Foi un malentendido inocente. Pois meteron unha dobrada, padre. Eu dei eses cartos pensando que a capela quedara mala mañada. Delmiro, por iso estamos aquí. Para devolverlle o cheque. Do que santo.
Mire que forza ten a carne de asilo. A ver, solte iso dunha vez. Por fin unha boa noticia. Se agora vostede decide facer unha pequena doazón para a capela de Castro, sería ben recibida. A ver como reciben a vostedes no quinto carallo. Veñala, fora. Pero este ruín San Besuga, así che caia na cabeza o tellado do concillo. Don Crisanto, veña, tranquilo. Moitísimas grazas, Delmiro. Todas como esta, padre. Don Crisanto. Furúnculo, lesma, meteos onde se collan. Castrón. Veña. Santa María, Nai de Deus, roga por nós pecadores, agora e a hora da nosa morte. Amén. Deus te salve. Non fai caso, parecen dous nenos. O Señor é contigo. Bendita ti sexas entre todas as mulleres e bendito o teu froito do teu ventre, Xesús. Santa María, Nai de Deus, prega por nós pecadores, agora e na hora da nosa morte. Amén. Xa chegará, non? Que van polo terceiro misterio. Pois aínda quedan outros dous. É máis laladaíña, é máis bonita, hai que dicir. Roga por nós, roga por nós, roga por nós. Por nós vai rogar o alcalde, como vexa que están rezando aquí. Xa dicía eu que isto non podía ser normal. Pois rezar nunca lle fixo mal a ninguén. Oxalá o fixese o Castro do alcalde todos os días. Estes son os nosos párrocos. O de verdade é don Horacio, o máis novo. Don Crisanto fai bonito ao lado do altar. Pero que falarás, Lercha? Veña, facedemos sitio. Éramos poucos. E vostede non se une, don Horacio? Eu, que teño cousas que facer. Ben, a ver, por que contaímos? Pola quinta. Eu teño 8. Pois a min saenme 6. Va, é igual, empezamos de novo. Terceiro misterio, a coroación de espiñas. Noso Pai que estás no ceo, santificado sexa o teu nome. Veña a nós o teu reino. Non debeches vir sen avisar. Non sei onde está a miña nai, como te pille. Por ainda a tardar, Estaba cas beatas rezando o rosario cos ecoloxistas. Que rapaces? E son de rezar? Ai, non. Enfróntate ti á turba católica de Louredo. Pois, claro que viñeses, non? Eu se non fose por tua nai non te saía da porta, Fina? Como hai 2 días que non sei nada de ti. É que me tolea o alcalde. Ecoloxistas para baixo, ecoloxistas para arriba. Cochinín para un lado, miñato para o outro. Non podes contestar o teléfono. Outro día colgáchesme. Non fun eu que foi el. Delmiro colgou o teu teléfono. Non che digo que non para, Fina. Claro, como ti chamabas e chamabas, pero nunca falabas. Porque a miña nai non deixaba de interromper. E non quería que moise. A próxima vez podíala mandar a rezar o rosario a Delmiro. Igual era a solución. Así que pensaba de verdade que non quería falar contigo. Eu que sei. Eu ser nunca fun de moitas palabras. Pero a ti dicíachas todas. Aí sí. Como cales? A ver, ti, vai saindo. E non se che ocorre encadearte aí dentro. Lidia, muller, deixalle un poquinho de intimidade. Que acaba de entrar. Pero que eu tamén teño ganas. Antes de sentar, pasarás un trapiño, que a saber que bichos trae este. A ver. Tito, como estás? Ai, non sei. Non teño estómago nada ben. Terás queixa da comida que che levaron. No, as patacas estaban boas. Para min que se me indisestaron os rezos. Ai, os rezos. Desmendréllome contigo, Pois a mí non me fai graza. É que dos rezos non se rí ninguén. Perdón, señora, non quixen ofender. Terá algo de bicarbonato? Terei. Pero non se pode ser tan herexe, Vente. Tito, cóidate. E se necesitas algo, xa sabes.
Que me dicías, Maite? Ah, sí. Que te estás pasando con Delmiro, Eu? Mira, e Tito necesitará que lo vea un médico. Por unha cagarría. A ver se nos centramos, Maite? Mira quen falou. Que eu ando moi centrada, miñato, pero que moi centrada. Pois moitos olliños lle estás botando o tiñoso ese. Porque está enfermo. E se está enfermo, pois haberá que atendelo, digo eu. E ten que tocarse a ti? Lembroche que es nai de familia. A miña Iria nin a mentes, nin a mentes. Pois es funcionaria. E ese Tito é un antisistema. Estás falando co inimigo. Ah, e se o inimigo está en Loredo, quen o trouxo, quen? Este rapaz deixou o váter máis limpo do que estaba. O mesmo fai no concello. Limpa que dá gusto. Pero mira como brilla. Lidia non vai creer. Ai, que da gloria velo. Ves? Dicen vos que era moi bo rapaz. ¡Manchiña! ¡Ya estou na casa! Curas, que lle vayan pedir a Cristo. Hola, Delmiro. Saúda a San Sebastián. A Cona. Pero que carallo fai isto aquí? Techesme permiso para axudar a don Horacio. Pero non para meter isto no salón. Os favores fanse en condicións. Monchiña, esta é a residencia dun alcalde laico. Como sabes, na capela chove e houbo que sacar as imaxes. E dá grazas que só trouxen unha, porque don Horacio ten a casa chea de santos. Por facerse cura. Se quixera ter a casa chea de fulanas, que se fixese chulo. Non che vou consentir blasfemias, Delmiro? Verdades como a puños. O santo, que onde está? Ata que non se amaña a capela. E punto. E non se che corra movelo nin un milímetro. Oiches? Cago nas sotanas negras, nos corvos e na nai que os pariu a todos. Cochinín, compañeiro, isto acábase. Pero non é por ti, ti tranquilo. É por nós. Non podemos seguir xuntos. Eu teño chelei. Eu levo-te aquí. Pero, Maite... Non hai xamóns que ganen a Maite. E ese greñudo quere levantarme. E non podo consentilo. Eu sei que ti me comprende. É que estás orgulloso de axudarme unha vez máis. Sí, o que imos facer é celebrar as misas de Castro en Rialto. Non vas cobrar por unha misa como se fosen dúas, Santi. Porque só unha misa e os de Castro poden ir a Rialto. Sí. Vale, de acordo, leva máis canteas, por si acaso. Veña, ata mañá. Gracias, Santi, adeus. Señor, se se che ocorre algunha maneira de financiar as obras de capela, xa sabes. Por lo menos a máis pequena que de Rialto. Pero o que máis me preocupa é Delmiro. A ver se lle podes dar un empuxoncillo a miñato, sí. Mira por aí. Non sei como deixaron escapar os indios. Agora que me toca o nabo. ¡Xa vai! Delmiro, veña un son de paz. Vai tomar polo cu. Delmiro, por cochinín, escoitame que non te vas a arrepentir. Lo que me arrepinto de non fenderche a cabeza. Non fagas barullo, que Moncha está dormindo. E ese? Ah, xa entendo. Enredoute Moncha para botarlle unha man ao cura. É para hoxe. Isto é para ti. Que carallo é isto? É unha carta na que digo que non tes culpa ninguna na de Cochinín. Voulle dar unha copia aos ecoloxistas e vou levar a outra tele. Así o teu nome vai quedar limpo de novo. Vaya, que vai quedar como estaba. Por que faz isto agora? Porque me mandou a cura. Nieto, deixante de lerias, Está ben. Que non aturo máis o Tito ese. E non aturo máis o de ver a
A Maite todo o día va vexando atrás del. Escribí unha carta para que os ecologistas marchen. O que nace moinante morre moinante, carallo. Entón que? En paz? En paz. Hasta logo. Pois sí, é certo como acaba de decir Maite. Os melenudos deixan o local social. Entón xa podemos volver ás clases. E para onde van ir os rapaces? Este está nas patacas. Digo, nas berzas. Muller, non acabo de dicir que marchan. Miñato recuou e díxolles que Delmiro non fixera nada malo. Que mo pregunten a min. Xa verán cantas maldades do alcalde lles podo contar. Sí, pero a trangallada toda do cochinín montou na miñato. Sindo ti a que andas? Eu era por facer algo. Pois fai por non mancarte, que bastante é. Pois a min dame peniña que marchen. Xa case sabían o rosario. E son tan limpos, habémolos extrañar moito. Maite seguro. Ten que aguantar das bragas cada vez que ve o Tito ese. Deus. Nin lingoreteira a falar de bragas. E que pasa, Elsa? Ti non levas? Porcona. Ai, Tito. Encadeádevos sempre baixo teito, Porque é moitísimo mellor para o corpo. Cuidado que mancho. Toma, aquí. Non levas un porco, levas un amigo. Coidareino como se fose da miña familia. Pero, Tito, levas a cochinín? É como mostra de boa vontade, agora que xa se solucionou o tema. Será a mascota do grupo. Entón que? Marchade xa de Louredo, sí? Santo Antonio de as señoras do Rosario insistiron moito niso. Sí. Se ao final aínda pasastes fin e todo. Nunca tal virá. Sí, pois empezamos. Un por Lidia, un por Elsiña. A ver que se che fai noite. Por Puri, por Moncha. Un para todas, home. Por Isabel, por min, ala. Pero queredes acabar dunha vez? Por Delmiro, por Josito, por Fina. Ide marchando, mozo. Por Asunción. Entón que, Rodolfo, que che parece a miña idea? Abrir unha liña de comunicación cos veciños. Home, pois eu... sei. Para a opinión, poideches preguntarme a miña, Rodolfo ten máis mundo. Eu fixe un cursiño en Vigo no seu momento, que non che esqueza. El sabe de ordenadores e anda con homes. Eso sí, ves. Pero que queres, dar audiencias? Así, recibir a xente no teu despacho? Sí, como o Papa. Pero que audiencias, sobre que audiencias? Non. Eu quero dirixirme ao mundo por internet. Por internet? Pero non escarmentaches. Sí, xa o sei, pero a cuestión está en controlar a información. Dicirlle aos veciños só o que eu queira. Podía facelo unha vez por semana. Así como fai Chávez en Venezuela, non? Aló, presidente, chámase o programa. Aló, presidente, que trapalladas. Non. Eu pensara en algo así como... O pobo pregunta. Delmiro responde. Moi imaginativo o título tamén, sí. Xa, pero se é por internet vas ter que meter wifi no concello, alcalde. Xa está, Bonías. Sí. Delmiro, xa marchamos. Veña a despedirme. Volver a casa sempre está ben. A nosa casa é o mundo. Xa dixo Nino Bravo. Marchades moi longe? A Murcia. Caralludo. Hai unha celulosa que está contaminando. Imos encadearnos alá. Non vos quedará máis cerca de Pontevedra, que tú. Lamento malentendido con Cochinín. Pero debo recoñecer que foi un placer coñecer os encantos da súa vila, señor alcalde. Alégrome de que leves Louredo no corazón. E levo. Non vou levar. Por moi negro que se poña o ceo, sempre pasa. Sempre hai un día no que de repente non chove máis. E aínda que teñamos a certeza de que a chuvia volverá, hai que aproveitar a calma que o cobre todo despois da tormenta. Ala que xa está, Aquí teñen. Pero estas lentillas non levan patacas. Ninguna soa. Acabamos a reserva. Deamos de grazas, o señor. Pois non vayas crer que me gustan moito a min esas patacas de Coristán.
Que xa lle dixen que non eran de cor... Tanto ten. Pois non vai a pensar, que os ecoloxistas tampouco lles gustaban moito. Xa marcharon. Deixaos ir. A eles e máis a ese porco do demo. Do demo non, do Vietnam. Menos mal que Miñato entrou en razón e todo solucionou. Lo que santo, a vida volve a sorrirnos. Ti non te lambas tanto, que non temos con que amañar a capela de Castro. Ui, falou demais. Mira o que teño por aquí. Que lle parece? Elmiro doumo esta mañá. É un cheque. E ti pensas que chegará con isto? Se non chega pouco a de faltar, e xa poñeremos nós. Pero Delmiro dixo que... Xa ben. Igual ver a voación de Miñato fixo recapacitar. O mellor quere ver canto antes fora da súa casa o santo que levou Moncha. Acertou en mandarlle o máis feo. De feo nada. San Sebastián non é nada feo. Ai, pero don Crisanto, se pon medo velo. Os herexes pode ser. Pero moi poucas tallas gardan tanta emoción como esa. Que talla? Pero non é de Escallol. Sí, agora un poquinho máis cerca. Moito me gustou sempre este santiño. Por que non o levas para a tua casa? Porque este é o noso. Eu xa levei a Milagrosa. Ten traballo contigo. Se tanto che molesta o santo, por que non vas ti a arranxar a capela? Era o que me faltaba. Poñerme de peón. Bastante fixen poñendo cartos. Rompiche o cheque, don Crisanto. Ou pensas que non mo contaron? Porque me enganou coa capela. É que máis terá o nome da capela? Todas son casas de Deus. Esta parece casa da collona. Telmiro que vou buscar outro santo, Antes cambia a pechadura. Agora, unha con titán segundo. Que? Elmiro, non queres unha foto? A cona. Pero isto que é? Saco de aí. Isto seguro que é cousa do alcalde. Fina! Rodolfo! ¿Pero onde estades? Fina! Rodolfo! Pero que facedes? Porcos, fora da miña casa! Que non tes perdón! Tiña que ser co piolloso ese! Pero mamá, que non hai outro máis limpo que el, faime caso. Señor, que teñan que ver outra vez isto os meus ollos. Dios, degenerado! Pero esta vez, mamá, esta vez andaba con miña. Vamos a cortar a pirola a ver se así aprende. Quita, mamá, quita, quita. Mato! Desta mato! O normal. Non o normal non. Pero hai alguén o que lle vou soltar 4 metades, 4. Esa sí que é boa. Boa peza. Sabes de onde sacar un bo feixe de cornos? O corpo as fai, o corpo as paga. E o que a ferro mata, a ferro morre. Ti. Bromuro. Unha dieta a base de bromuro. É o que vai ter este landrán. Cando saiba de Elmiro estoupa. Triqui, dar un foguete. Alcalde, xa vale, Que ia estar eu aquí se tivesen de que las mans. Esta sí que é boa. Mellor que as telenovelas. Por min, como se arrima un feixe de toxos. Vale? Que non me vas convencer. Non. Hola, mamá. Che, Non se pode ter todo nesta vida. Mira, Delmiro, non me tomes o pelo, voulle quitar eu as ganas de home. O que carallo, Sindo? Eu non o dicía por mal, Estou rodeado de simpáticos. O carallo. Isto vai acabar moi mal. Corvos a vista! Vou por a escopeta. Mamá, toleaches. Non. Sí, unha perza, Sácame de camarada. min que te denuncio, Delmiro. Para como se pode ser tan parvo? Alegre sí, pero algo lixeiriña tamén, Unha pendanga. Volveremos.